Se neste Nadal temos a fortuna de poder compartir tempo cos nosos pais ou avós, levantemos a vista da pantalla e aprendamos deles. Esas conversas, esas testemuñas de cando o tempo pasaba a outra velocidade, poden axudarnos moito a entender e adaptarnos mellor ao noso mundo. O pasado verán, incendios de enorme virulencia provocaron momentos de impotencia. En Galicia, en España e tamén noutros países. Inmediatamente pusémonos mans á obra de xeito que ningún dos afectados quedara sen axuda. Compre traballar todos a unha para ter un monte máis productivo e máis protegido. E seguimos crendo que os gobernos están para gobernar, non para entreter e moito menos para indignar. Por iso somos previsibles e mañá, día 1 de xaneiro, entrarán en vigor os orzamentos da Xunta para o ano 2026, como debe ser. Traballamos pensando en deixarlles ás nosas fillas e fillos unha Galicia mellor, non en facernos notar no medio do ruído. As mellores decisións non adoitan ser as máis impactantes e ás veces nin siquiera son as máis populares. E todos, cada un dende a súa responsabilidade, contribuímos a facer unha Galicia mellor, que non se pon límites nin teito, porque a experiencia nos ensina que sempre somos capaces de superalos.